David. Vive na estrada. É enxeñeiro agrónomo. 10 anos traballando no campo. Especialista en viveiros, podas e enxertos. Asesor das hortas dos seus amigos e familiares. Pode facer de todo, menos unha cousa. É incapaz de rematar unha lección sen contarnos un conto. Co seu máis de 1,90 m, el é o noso mestre máis grande. Ola, que tal? Estaba eu mirando como me engordaban as mazás, hasta que de repente me atopei cun problema. Este de aquí. Chámase pulgón, é un bechiño que afecta moitos tipos de plantas frutales, horta. Tomade boa nota, porque hoxe vou vos enseñar a facer un remedio ecolóxico, caseiro e económico para combater este bichiño. A lección de David de hoxe leva por título Preparado contra o pulgón. Para facelo, imos precisar os seguintes materiais. 1 litro de auga. 1 cullerada de xabón líquido. 1 cullerada de aceite. 1 recipiente no que facer a mestura. 1 funil. 1 pulverizador no que mete a nosa aliada contra o pulgón. E, lógicamente, unha árbore infectada por esta praga. Que comece a lección. Ben, que é o pulgón? O pulgón é un insecto que o que fai é succionar os brotes tenros das plantas. Neste caso, unha froiteira, pero tamén o podemos atopar na horta. Por exemplo, afecta moito a fabas e xudía. Seguramente que tedes visto un montón de bichiños como puntos negros que van ao largo do tallo. Onde aparece? Sempre no envés da folla. Vale? Como afecta o pulgón a nosas plantas? Pois, como vedes, o que fai é poñelas murchas, o que fai é succionar o vigor da planta, perde crecemento e, polo tanto, bueno, se o ataque é moi forte, pode incluso chegar a matala. Quedou vos claro? Pois veña, imos facer ese remedio. Xa teño encima da miña mesa todos os ingredientes necesarios para este remedio caseiro. Auga, 1 recipiente, 1 poquinho de aceite caseiro, 1 poquinho de xabón líquido. Ollo, ten que ser líquido, vale? Para que dilúa moito mellor. 1 funil para decantar despois do recipiente o pulverizador que, como vamos a aplicar. Vale? Moi ben, pois botamos este litro de auga no recipiente. E agora imos botar xabón. Por que xabón e por que líquido? O xabón, un dos ingredientes, é a potasa. E a potasa é un elemento químico que o que fai é desfacer a cutícula, a pel, dos insectos. E, polo tanto, é a materia activa que vai facer que morra o insecto. E por que líquido? Porque, como estamos facendo unha dilución, é moito máis sencillo. Ahora, tócanos o aceite. Aceite vale calquer tipo de aceite, vale? Pero, bueno, xa que estamos reciclando, vamos a utilizar aceite usado da cociña, vale? A mesma proporción que antes, vale? 1 cullerada. Por que aceite? O aceite non é que teña unha propiedade especial, simplemente vai nos facer de mollante, que o remedio pringue mellor na planta. Remexede despacio, non fagades moita espuma. Estamos facendo un remedio caseiro para combater o pulgón, non unha sesión de baño e masaxe, vale? Xa teño o meu remedio caseiro feito. E agora vou no pasar ao pulverizador. E como vedes que vamos pasarlo por un burato moi estreito, vamos utilizar 1 funil. Xa temos o noso remedio caseiro contra o pulgón. Agora solo me queda enroscar o pulverizador e xa estamos en disposición de actuar contra o pulgón. Acordadevos ben de mollar ben a planta, vale? Os insectos sempre están no envés da folla, vale? Entón, hai que aplicarlle ben. Este foi o remedio de hoxe contra o pulgón. Hai outros remedios, pero vámonos deixar para outras leccións. Hoxe vedes que está facendo bastante sol e acórdome daquel chiste dos 3 científicos, un ruso, un americano,
e un galego, por suposto, que estaba na NASA debatendo sobre quen podía facer o foguete que chegara máis lonxe. Empezou o americano e di: "Eu son capaz de facer un foguete que chegue a Saturno e volver." E dixo o ruso: "Buen hombre, eu farrei un foguete que chegue a Plutón e volver." E chegou o galego e di: "Bueno, María, bueno, eu vou facer un foguete que chegue ao Sol e volta." E digo os outros dous: "Pero como vas facer un foguete hasta o Sol? Se total, vai se derretir ao chegar." E di: "Hombre, está claro que vou ir de noite, non?" Meña, chicos, hasta a próxima. Ata logo, David, e vai pola sombra. Repasemos entón como facer un preparado ecolóxico contra o pulgón. Primeiro, diluímos nun litro de auga unha culleriña de xabón líquido. Engadimos tamén unha cullerada de aceite. Se é usado, moito mellor. Remexemos todo tendo conta de non facer moita escuma. Introducimos a nosa mestura nun pulverizador e xa estamos preparados para espantar o pulgón. Unha lección ben sinxela, pero moi efectiva, David.